Estamos aquí para decirle ao conselleiro que queremos negociar, para decirle ao conselleiro que queremos menos actos, menos publicidade, menos youtuber, menos Instagram e máis realidade dos centros educativos. Menos obras e máis profesorado, máis PTs, máis AL, máis orientación e máis vergoña. Porque o que acaba de facer o conselleiro, pasar por diante da representación sindical maioritaria do profesorado galego, por moito que lles encante o número de 4, só nós temos máis representación que os demais sindicatos. É dicir, o profesorado galego está representado pola CIGA e o conselleiro acaba de pasar por noso lado sin ni siquiera ter a mínima vergoña, e perdade que me cabré, a mínima vergoña de dirixirse a nós, de saber por que estamos aquí. Estamos aquí para exigir unha negociación. O profesorado galego quere negociar a mellora do sistema educativo galego e a mellora das condicións laborais do profesorado galego. Non quere actos publicitarios, quere mellorar no seu traballo, poder facer o seu traballo en condicións adecuadas. Hai un diálogo constante e continuo entre a Consellería e as organizacións sindicales, as recibimos a todas aquelas que nos solicitan, pero aquí hai unha cuestión que hai que decir claramente. Se está, por parte deste sindicato nacionalista, se está negando a existencia dun marco de negociación, e iso é unha mentira. Existe en Galicia un marco de negociación que parte do acordo do ano 18. Ese marco de negociación, perdón, do ano 23. Ese marco de negociación, a propia CIGA se autoexclueu. Mentras 3 dos 4 sindicatos que forman parte desa mesa sectorial o asinado e o estamos desenvolvendo. É máis, un sindicato que estaba inicialmente coa CIGA se sumou a esta mesa, a esta senda de negociación que xa existe e que leva traballando e que leva tendo resultados moi positivos.